O Concello de Noia impulsa obras para mellorar os servizos. Actuouse no Couto e Sambreixo e agora realizarase o saneamento en auga levada e avanzarase no acceso a núcleos rurais. Os traballos de mellora non se deteñen en Noia. O goberno local, encabezado por Santiago Freire, está a desenvolver diferentes actuacións por todo o municipio que se suman a outras que xa se remataron, como é o caso das obras que se realizaron no tramo do Couto a Sambreixo. Unhas actuacións que teñen como finalidade mellorar o firma, a pavimentación, a sinalización e tamén das zonas de estacionamento nese traxecto dende o Couto a Sambreixo, onde ademais ao longo dos próximos meses pois está previsto facer actuacións de ampliación con retranqueo de algúns muros nos puntos máis estreitos para mellorar a conexión en ese percorrido. Esa é unha obra cofinanciada por parte da Consellería de Medio Rural que supuxo un investimento en torno aos 50.000 euros e onde o Concello fará unha serie de actuacións complementarias ao longo dos próximos meses. O rural noiés está entre os obxectivos de puntos a mellorar da vila, polo que Freire precisou que o Castro Alampreiro en Santa María de Ró está a centrar os traballos. Se está facendo un investimento de en torno aos 180.000 euros en actuacións de colocación de colectores, empedrado, pavimentación en formigón e adoquín, mellora tamén de determinados muros dentro da contorna da aldea para, digamos, dar un espacio moito máis accesible, cunha estética recuperada, con unha mellora significativa, tendo en conta que se trata dun núcleo tradicional, dun núcleo rural que ten unhas características específicas, con unha serie de vivendas en pedra e demais, e que estamos seguros que con esta actuación pois vai a mellorar significativamente o seu aspecto. Ao longo dos últimos tempos, o Concello impulsou unha serie de actuacións encamiñadas a mellorar o acceso de camiños e villas de comunicación cara a eses núcleos rurais. Tamén unha serie de actuacións de saneamento nas mesmas. Neste momento está en licitación por un importe en torno aos 150.000 euros o saneamento da auga levada, unha actuación que vai a permitir que ese núcleo de poboación pois poda conectarse á rede de saneamento levando os colectores dende auga levada ata Santa Cristina. Por tanto, supón un investimento que mellora, por unha banda, o servicio de saneamento e, por outra banda, tamén habilita un acceso, un camiño de comunicación entre eses dous núcleos e que supón un investimento en torno aos 150.000 euros. Diferentes obras e actuacións que está a desenvolver o Concello noiés para mellorar os servizos básicos á veciñanza de diferentes puntos da vila.